Cheguei a Burela no 2002, mas no Perdouro cheguei no 2003. Combino a miña docencia de lingua francesa con outras responsabilidades. Agora mesmo soltei unhas cuantas, pero bueno, no primeiro, pois, fun vicedirectora durante máis de 12 anos, coordinei tamén a bibliotecas escolares e tamén fun a promotora dun banco de libros no instituto para poder axudar a todo aquel colectivo que tiñan problemas, atender a toda a diversidade cultural que ten o Perdouro. E no 2004, pois, comecei, bueno, chamáronme porque dixeron: "Tú eres o típico modelo de plurilingüismo". Entón, no 2004, ingresé nese modelo pedagóxico, modelo Burela, desde o inicio. Fixemos unha grabación dunha longometraxe do 2008, dende o 2012 participo na radio, no programa que emitimos cada mércores, que se chama Proxecto Neo. Fun a protagonista número un dese programa. Tamén presido a Asociación Cultural aquí Os Matos, que naceu fai moitos anos no instituto, é unha gran labor. Venme un pouco grande este rol, pero bueno. Como vedes, estou na axencia do modelo Burela, porque levo diálogo entre culturas desde o berce. Nacín aquí, máis crecín ali e logo voltei pa aquí. Porque tamén aprendín como alumna en Francia e ese modelo que me parecía tamén axeitado, procurei tamén aplicalo aquí como docente e tamén como xestión dentro dunha administración pública, que é a docencia e a xestión nun centro público. E porque levo 20 anos facendo xestión para conseguir materiais escolares, promovendo intercambios, viaxes culturais, visitas ao estranxeiro, intercambios aquí locais entre a zona norte e a zona sur. En fin, que estamos tratando de promovendo justamente ese multilingüismo e o modelo Burela vai por bandeira. Moitas grazas.